Bueno, boas tardes a esta convocatoria de sesión extraordinaria con un único punto na orden do día, que é a aprobación inicial do orzamento municipal, bases de execución do orzamento da plantilla cadro de persoal para o ano 2021, conxuntamente co recoñecemento extraoficial de créditos 2/2021. Ben, a proposta ben informada favorablemente na Comisión Informativa, cos votos a favor do noso grupo e a abstención do resto de grupos. Vamos a ler o ditame e explicaremos despois o documento que traemos. Formado pola Alcaldía e Presidencia o proxecto de orzamento municipal de 2021 e as súas bases de execución, contendo a documentación exixida polo artigo 168 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais en concordancia co 18 do Real Decreto 500/90 do 20 de abril, incluídos nos créditos iniciais do estado de gastos como recoñecemento extrajudicial por gastos realizados en exercicios anteriores sen consignación orzamentaria por importe de 928,52 euros e considerando a doutrina xurisprudencial do enriquecemento inxusto recollida na sentenza de 12 de decembro de 2012 da Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Supremo. Elaborada a plantilla e o cadro de persoal de acordo co establecido no artigo 90 da Lei 7/85 de 2 de abril reguladora das bases de réxime local e na disposición transitoria segunda do Real Decreto 861/86 do 25 de abril, sometido ao capítulo 1 de gastos de persoal a negociación preceptiva ante a mesa de negociación do Concello de Muros en sesión celebrada o 21 de abril deste ano, de conformidade ca xurisprudencia do Tribunal Supremo co establecido nos artigos 33 e 37 do Real Decreto Legislativo 5/2015 do 30 de outubro, polo que se aproba o texto refundido do Estatuto Básico do Empregado Público, formulada a memoria da Alcaldía, contendo as modificacións máis importantes respecto do orzamento vixente no ano 2020, emitido ao amparo establecido no artigo 168.1e do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, Informe Económico Financeiro de Intervención número 80 de 19 de abril, no que expoñen as bases empregadas para a avaliación dos ingresos e das operacións de crédito previstas, a suficiencia dos créditos para atender o cumprimento das obrigas exixibles e os gastos de funcionamento dos servicios e, en consecuencia, a efectiva nivelación do orzamento. Emitido Informe de Intervención número 81/2021 de 16 de abril, ao amparo do disposto no artigo 4.1 do Real Decreto 128/2018 de 16 de marzo, polo que se regula o réxime xurídico dos funcionarios da Administración local con habilitación de carácter nacional, así como o informe número 82/21 do 26 de abril sobre a evaluación do cumprimento do principio de estabilidade, formulado pola intervención municipal, reparo suspensivo da tramitación do expediente de data 26 de abril de 21 en relación co recoñecemento extrajudicial de créditos contido no proxecto de orzamento. Apreciada, unha vez emitidos os informes preceptivos, unha incorrecta imputación no estado de ingresos por importe de 50.000 euros correspondentes ao canon de concesión de abastecemento de auga á empresa Espina e Delfín. Formulada a proposta da Alcaldía de conformidade co disposto no artigo 124.2 do Real Decreto 2568/86 de 28 de novembro, en relación co artigo 168.4 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo ante a Comisión Informativa de Persoal, Economía e Facenda, se leva ao Pleno da Corporación o seguinte ditame. Primeiro, aprobar o límite de gasto non financeiro para o exercicio 2021, teito de gasto, quedando fixado en 7.737.078,33 euros. Segundo, aprobar inicialmente o orzamento xeral do Concello de Muros e as súas bases de execución para o exercicio 2021 sen déficit nin superávit inicial, sendo os seus estados de gastos e ingresos resumidos por capítulos o seguinte. Capítulo 1, gastos de personal, 3.968.148,43. Capítulo 2, gastos en bens correntes e servizos, 1.758.038,75. Capítulo 3, gastos financeiros, 50.641,19. Capítulo 4, transferencias correntes, 899.965,82. Capítulo 6, investimentos reais, 1.060.274,14. Capítulo 8, activos financeiros, 12.000. Capítulo 9, pasivos financeiros, 83.215,09. Total estado de gastos,
7.832.293,42. Estado de ingresos, capítulo 1. Impostos directos, 2.078.925,68. Impostos indirectos, 100.000. Tasas e outros ingresos, 897.797,28. Transferencias correntes, 3.730.058,34. Ingresos patrimoniais, 8.800,68. Enaxenación de investimentos, 0. Transferencias de capital, 722.340,10. Activos financeiros, 12.000. Pasivos financeiros, 272.371,34. Total estado de ingresos, 7.832.293,42. Terceiro, co obxecto de manter a integridade do estado de gastos e ingresos do proxecto de orzamento para o ano 2021 e non demorar a súa aprobación, na aplicación 4.2080 do estado de ingresos deben entenderse incluídos recursos derivados da reclamación do canon de concesión de abastecemento de auga a empresa Espina e Delfín por importe de 50.000 euros, procedendo a súa imputación no capítulo 5 dos dereitos recoñecidos que eventualmente se liquiden. Cuarto, de acordo co disposto no artigo 21.6 do Real Decreto 500/90 de 20 de abril, anular por estar incluídas nos créditos e previsións iniciais do orzamento municipal de 2021 as seguintes modificacións orzamentarias realizadas sobre o orzamento de 2015 prorrogado. En xeración de créditos, 154.103,44. En transferencias de crédito, 127.171,53. Total, modificacións de crédito anular, 281.274,97. Quinto, de conformidade co establecido no artigo 73.3 da Lei 7/85, de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, aprobar con cargo ao crédito inicial da aplicación 21/912.48.900 unha dotación económica anual para os distintos grupos políticos por importe de 8.800 euros con arreglo á seguinte distribución. Partido Popular, 2.504,62. Partido Socialista de Galicia, 2.504,62. Compromiso por Galicia, 2.098,46. E Bloque Nacionalista Galego, 1.692,30. A disposición, xestión, destino e xustificación das cantidades anteriores sométense ás normas previstas na base 40 das bases de execución do orzamento. Sexto, resolver o reparo formulado pola intervención municipal de data 26 de abril deixándose en efecto o seu carácter suspensivo e, por conseguinte, aprobar o expediente número 221 de recoñecemento extraxudicial de créditos incluído no orzamento, recoñecer obrigas a favor do seguinte terceiro acreedor e aprobar a seguinte liquidación. Liquidación número 1172 de 27 de 2, emitida polo Consorcio Galego de Igualdade e Benestar por importe de 928,52 euros en concepto de aportación municipal ao servicio de xantar na casa. Condicionar a eficacia do presente punto a existencia de dotación orzamentaria adecuada e suficiente e, por conseguinte, a executividade do acordo de aprobación do orzamento municipal para o ano 21. Aprobar a plantilla e o cadro de persoal do exercicio 21 tramitado conxuntamente co orzamento, de conformidade co disposto no artigo 169 do Real Decreto Legislativo 2/2004, de 5 de marzo, proceder á exposición pública do presente acordo por un prazo de 15 días, contados a partir do seguinte ao da súa publicación no Boletín Oficial da Provincia, durante os cales os interesados poderán examinar o expediente e formular ante o Pleno as reclamacións que estiven oportunas. E, último, o presente acordo entenderase definitivamente aprobado no caso de non formularse reclamacións durante o prazo de exposición público. En caso contrario, o Pleno disporá dun mes para resolvelas. O acordo definitivo entrará en vigor o día seguinte da súa publicación no Boletín Oficial da Provincia. Ben, vou respirar un momento. Na miña toma de posesión como alcaldesa no ano 2019, decía que para min, que para nós, sería un fracaso que entre todos non puderamos sacar adiante os acordos que Muros necesita e precisa. Decía tamén que estaba segura de que todos os concelleiros desta corporación estarían á altura do que demandan os nosos veciños por responsabilidade,
polo afecto que todos temos polo noso pobo e porque estamos aquí para eso, que é a tarefa que nos encomendaron os nosos veciños. Un dos acordos que este Concello necesita, como se ten reclamado neste pleno de forma reiterada, é un orzamento. Como por todos é sabido, levamos 6 anos cun orzamento prorrogado, unha situación que, dende o noso punto de vista, non se pode alongar por máis tempo. Está perxudicando ao noso Concello, que está perdendo oportunidades de acceder a fondos públicos pola especial dificultade que supón a tramitación orzamentaria precisa para chegar a tempo as distintas convocatorias de axudas, entre outras cousas, e está perxudicando aos nosos veciños que ven como calquera convocatoria de axuda, subvención, calquera pago, calquera bonificación se complica enormemente e fai que se alonguen os plazos de tramitación. Por poñervos un exemplo, que dá conta do desfase do documento que agora manexamos, cando se fixo o orzamento de 2015, nin sequera existía a Lei de Contratos do Sector Público. Afrontamos unha situación moi complicada. Vimos de 14 meses de pandemia, unha crise sanitaria, social, laboral e económica da que aínda non vemos o final. Non, señor Alfonso, nin a nós, nin a ninguén lle veu ben a pandemia. Atravesamos nestes meses momentos moi duros, socialmente e personalmente tamén, tendo que tomar decisións que afectaban a moita xente no seu día a día, buscando solucións para problemas novos e inesperados, para os que non había ningún precedente e, en moitos casos, ningunha pauta ni ningunha instrucción. Tratando de facelo o mellor posible, preocupándonos porque quen o necesitara tivera asistencia por axudar a particulares e empresarios nas moitas e variadas incidencias que sufriron nas súas vidas, nas súas casas e nos seus negocios, preocupándonos pola seguridade e saúde dos veciños e tamén dos traballadores desta casa. E, aínda así, loitamos por sacar adiante as moitas cousas que topamos sin facer, obras, xestión de personal, tarefas de mantemento de mellora, limpezas, adecuacións de espacios. Nunca imaginamos que a decisión e a valentía que prometíamos en xuño de 2019 iba a ser tan necesaria, tan decisiva e incluso, nalgúnha ocasión, o único recurso do que podemos dispoñer. O documento que presentamos para a súa aprobación non é o ideal nin o que a nós nos gustaría presentar, pero é o mellor que se pudo facer na situación e circunstancias actuais na que a complicada situación que arrastramos de atrás se suma a crise sanitaria e as súas consecuencias. Este documento pretende abrir vías para solucionar algúns dos graves problemas que temos que afrontar. A crise que se nos ven enriba, con sectores de poboación que poden quedar desamparados e sin asistencia. A xestión de personal con un número moi elevado de asuntos judicializados, con numerosas sentencias das que nin siquiera tiñamos constancia e, por suposto, sin executar, e cunha débeda crecente que pode chegar a facer inviable a prestación de determinados servicios, como ten advertido en varias ocasións a intervención. A xestión dos investimentos, a nosa chegada ao Goberno, arrastrábase unha demora moi importante na execución dos diversos plans de obras da Diputación e temos constancia de que o anterior Goberno chegou a perder en varias ocasións o financiamento de proxectos por non ser capaces de executalos e xustificalos en prazo. Trátase dun documento que pretende crear unha estrutura de gasto realista e acorde cas posibilidades e necesidades do Concello como administración local. Un documento que recolle os acordos que se acadaron neste pleno en canto a investimentos. Un documento, polo tanto, no que participamos todo, porque aquí o que se recolle son os proxectos que aprobamos todos. Aquí teño que facer un inciso necesario, posto que nestes meses tan duros houbo nesta corporación quen tratou de sacar vantaxe política da situación, pero tamén houbo quen se brindou a apoiar as propostas que fixeron posible que a xestión municipal non se paralizara e apoiou as decisións do grupo de goberno nas que tamén é certo se incorporaron algunhas das súas propostas. Así que, independentemente do que pase hoxe, queremos deixar constancia do noso recoñecemento ao Grupo Socialista e a súa portavoz pola súa mostra de responsabilidade e altura política nun momento no que é tan necesaria. Atopamos sin executar e, en moitos casos, sin sequera iniciar a licitación gran parte das obras correspondentes aos exercicios 17 e 18. Neste ano e 10 meses levamos executadas obras por máis de 1,5 millón de euros. Melloras en camiños, na Rateira, en Vistabós, na Grada Filgueira, na Pallajeira, melloras hidráulicas en Chalón, en San Ramón, en Freixeiros, en Arriba e Avesada, a tan esperada rehabilitación do Cine París. Conseguimos o compromiso da Consellería de Educación
para facer unha rehabilitación integral do Colexio Ramón de Artaza e, aínda así, o traballo que queda por facer é enorme. Un traballo que se ve complicado pola falta dun orzamento actualizado e que engade un plus de complexidade e carga burocrática aos procesos administrativos. Ademais, a ausencia dun orzamento actualizado impide ter unha visión de conxunto da situación económico-financeira e, por seguinte, fai moi difícil a adopción de medidas atinadas que permitan garantir o principio de boa xestión das finanzas públicas locais. Non obstante, o noso Concello ten puntos fortes que deben ser explorados no futuro inmediato para volver á senda da consolidación fiscal, garantir a calidade na prestación dos servicios e aumentar, se lo fora posible, os que actualmente están sendo prestados. A suspensión das regras fiscais aprobada recentemente polo Congreso de Diputados ata o ano 2022 abre un paréntese nas exixencias de consolidación que poden facilitar o reequilibrio da facenda local. O proxecto de orzamento municipal de 2021, como non podía ser de outro xeito, inclúe importantes cambios respecto do vixente no exercicio 2015. A súa elaboración, partindo do cálculo desde cero de todos e cada un dos gastos e da actualización das previsións iniciais de ingresos, constitúe unha radiografía axustada á realidade e un marco de partida para a elaboración dos orzamentos futuros. En canto ao estado de gastos, queremos destacar as seguintes dotacións. En porcentaxe, o destino dos gastos é o seguinte: en servizos públicos básicos, o 37%, en actuacións de carácter xeral, o 22,37%, en actuacións de protección e promoción social, o 14,42%, e o resto en producións de bens públicos de carácter preferente e actuacións de carácter económico. No capítulo de gastos de personal, recóllense a totalidade dos postos de traballo de personal funcionario e laboral fixo e temporal indefinido non fixo ou estrutural cas retribucións actualizadas. En dous casos, auméntanse as retribucións para equiparalas aos postos de traballos fixos comparables. Dótanse as prazas do persoal que accede á xubilación coa pretensión de cubrilas. A plantilla do GES ve incrementada a súa retribución por aplicación do grupo terceiro de categoría profesional que xa fora recoñecida na plantilla do ano 2015, pero sen que dito recoñecemento tivese reflexo orzamentario ao longo destes exercicios, consolidándose, polo tanto, esta plantilla e atendendo así a unha reivindicación do Grupo Socialista que foi unha constante nestes meses. Tamén a plantilla do SAF ve estabilizada a súa situación, xa que, como consecuencia de sucesivas e múltiples sentencias xudiciais firmes de xurisdicción social, o cadro de persoal laboral fixo vese incrementado ca dotación de 4 postos de traballo temporais declarados como fixos. Quedan aínda varias sentenzas por executar neste sentido e, unha vez que sean firmes, procedemos a cumprilas. Dótanse os créditos para atender a execución de sentencias xudiciais firmes, cuxo crédito foi recoñecido na sesión do Pleno celebrada o 25 de marzo. Tamén se dota unha partida de imprevistos, situacións transitorias e contingencias de execución. Dótanse os créditos necesarios para a realización de horas extras, gratificacións por servicios extraordinarios, productividade, dietas por comisión de servicios, por asistencia a sesión dos órganos colexiados e gastos de locomoción, que sempre dan problemas para pagarse, como podemos comprobar en plenos anteriores. Tamén se incrementa o Fondo Social. Gustaríame aquí en este momento facer unha mención especial aos traballadores públicos deste Concello que durante tantos meses de loita contra a pandemia estiveron en primeira liña. O persoal do Servicio de Axuda a Domicilio, as traballadoras dos servicios sociais, a Policía Local, o GES, a Brigada de Obras, o Servizo de Limpeza, a todo o persoal de Administración Xeral, aos traballadores que se brindaron a botar unha man no que fixera falta. Aquí a Administración non parou en ningún momento e iso foi posible grazas a eles. No capítulo 2 de gastos en bens correntes e servizo, os créditos totais iniciais van permitir a imputación ao orzamento da totalidade dos gastos do exercicio, por lo que previsiblemente se verán reducidos os gastos en dotación orzamentaria. En conxunto, aumentan nun 2% respecto das obrigas recoñecidas no ano anterior. Tendo en conta o resultado do remanente provisional de tesourería para gastos xerais deducido do exercicio 2020, os gastos realizados en exercicios anteriores en dotación orzamentaria financiaránse con cargo ao superávit sen que se resintan as dotacións iniciais do ano 2021. As dotacións previstas no capítulo 3 de gastos financeiros e 9 de pasivos financeiros
Contemplan os créditos necesarios para o pago dos xuros e cotas de amortización das operacións vixentes a longo prazo, así como os xuros previstos durante o prazo de carencia da operación proxectada no orzamento. En concepto de transferencias corrientes do capítulo 4, a dotación ascende a 899.965,82 euros. Deste importe, destínanse a concesión de subvención directas por competencia competitiva o 10,04%. O 4,49% corresponde a subvencións nominativas e o resto, nunha porcentaxe de 85,47%, destínanse a transferencias a outras administracións públicas ou entidades que agrupan a entidades municipais. Destaca neste capítulo a dotación á Mancomunidade de Municipios da Serra do Barbanza, que representa o 60% do total. Figuran tamén consignadas as aportacións municipais para os servicios da escola infantil, do centro de día e xantar na casa, que nos últimos exercicios, por falta de crédito inicial, deu lugar a pagos realizados en dotación mediante compensación de débedas con cargos aos recursos procedentes do Fondo de Cooperación Local. No capítulo 6 de Investimentos Reais, a consignación ascende a 1.060.284,14 e a previsión total dos créditos definitivos elévanse, incluídas as incorporacións remanentes obrigatorias, a 1.898.596,26 euros. No anexo de investimentos recóllense as obras adxudicadas no exercicio anterior que quedaron pendentes, así como as incluídas no POS-21, as melloras en infraestructuras hidráulicas en San Ramón, Valdixería, Camiño Real, Abelleira, actuacións no pabillón e campo de fútbol de Muros, Aparcadoiro do Cabo, actuacións en Rede Natura, camiños de Matobello, de Ventosos, de Tras da Costa, rúas en Louro, a Rúa Real, actuacións no Parque Empresarial e na Escola de Portugalete. Sistemáticamente, as adxudicacións ás obras municipais realízanse sen contar a dotación inicial para obras complementarias do 10% previsto na Lei de Contratos do Sector Público, sendo outra das causas que dá orixe a gastos realizados en dotación orzamentaria. No orzamento do 2021 contémplanse créditos iniciais para esta finalidade por importe de 83.601,18 euros, rompendo así con esta tendencia. Finalmente, no capítulo 8 de activos financeiros, en aplicación do acordo regulador das condicións de traballo do persoal ao servizo do Concello de Muros e do convenio de persoal laboral, dótanse créditos iniciais por importe de 12.000 euros para a concesión de préstamos ao persoal sen intereses a curto e longo prazo. No estado de ingresos, as previsións iniciais de maior relevancia son as seguintes. A previsión inicial dos impostos directos, o IBI, o IAE, o imposto de vehículos de tracción mecánica, o imposto de incrementos de valor de terreos de naturaleza urbana, ascende a 2.088.925,68, o que supón un aumento estimado do 2,3% sobre os dereitos recoñecidos netos do exercicio 2020. A capacidade recadatoria do ICIO estímase en 100.000 euros, tendo en conta que están pendentes de liquidar cotas por importe superior aos 44.000 euros e que é previsible un aumento da actividade constructiva ao longo do ano como consecuencia do fluxo de fondos da Unión Europea para a rehabilitación de edificios e mellora da eficiencia enerxética. En canto ás taxas e outros ingresos do capítulo 3, cabe destacar as previsións da taxa de recollida de lixo que se fixa na contía do padrón do ano 2020 e xestión de cobro no 2021. A taxa pola prestación de servicio de extinción de incendios contempla un aumento do 5,05% respecto ao ano anterior. As taxas por utilización privativa e aproveitamento especial do dominio público local a favor de empresas explotadoras de servicios de suministros fíxase no importe dos dereitos recoñecidos netos do exercicio 2020. O prezo público pola prestación do servicio de axuda no fogar na modalidade de dependencia recolle un aumento do 8,10% respecto do ano pasado, baixo a consideración de que se vai producindo unha certa normalidade nas aportacións dos usuarios unha vez que vai accedendo a crise sanitaria. Os rendementos estimados do prezo público pola prestación do servicio da piscina municipal fíxanse na mesma contía que os dereitos liquidados no exercicio 2019, tendo en conta que está volvendo á normalidade o uso das instalacións. As previsións iniciais totais por transferencias correntes ascenden, pois, a 3.730.058,34 euros, dos cales o 47% corresponde á participación municipal nos ingresos do Estado, o 11% ao Fondo de Cooperación Local da Comunidade Autónoma, o 10% a outras transferencias do Estado, ben sexas procedentes dos fondos europeos, como ven reiteradamente reclamando tanto a FEGAN como a FEN, ou ben da devolución do IVA pendente tamén reclamada reiteradamente por estes organismos.
No exercicio 2020, os ingresos realizados por este concepto foron 3.974.380,40 e supuxeron o 53,81% dos ingresos. A previsión para este exercicio é, polo tanto, inferior á do ano pasado. Supoñen un 47,62% dos ingresos. No capítulo 5 de ingresos patrimoniais, recóllense os rendementos producidos polo arrendamento do Camping Abuga e do Centro Social de Louro. Neste capítulo, pois, haberá que concretar as xestións que se fagan ca Mancomunidade. Neste momento, a presidencia da mesma ostenta o Concello de Carnota, que se comprometeu a facer as xestións necesarias para que este asunto se retome e se poña a andar dunha vez. As transferencias de capital do capítulo 7 ascenden a 722.340,10. A maioría se corresponden coas obras do Plan Único da Diputación. En canto aos activos e pasivos financeiros dos capítulos 8 e 9 de ingresos, reflicten, respectivamente, unha previsión inicial de 12.000 euros en concepto de devolucións de anticipos en intereses ao personal a curto e longo prazo e de 272.371,34 procedentes da operación de préstamo a concertar no exercicio para financiar investimentos do 2021. Con carácter xeral, o orzamento apróbase sen déficit inicial en virtude do citado artigo 165 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. As bases de execución do orzamento desenvolven detalladamente os procedementos de xestión de gastos e establecen normas xerais sobre liquidación de dereitos e fiscalización de actos de contido económico patrimonial, así como normas de control e fiscalización. O documento está integrado por 107 bases, 3 disposicións adicionais, unha disposición final e unha transitoria, e polo seu detalle e concreción constitúe unha guía dos procedementos de contido económico actualizada ás disposicións vixentes en materia de estabilidade e sustentabilidade financeira e de réxime xurídico de control interno das entidades que integran o sector público local. O título 1 recolle normas xerais, desenvolvese en 2 capítulos. O primeiro sobre principios xerais e ámbito de aplicación e o segundo sobre a estrutura orzamentaria e a situación dos créditos e niveis de vinculación xurídica. O título 2 desenvolve os procedementos de modificación de crédito de prórroga automática interina no exercicio seguinte. O título 3 recóllense as normas sobre execución e liquidación do orzamento xeral estruturándose en 3 capítulos. O primeiro define e delimita o principio de anualidade e as fases de xestión do gasto. O segundo desenvolve o contido específico das fases de xestión de gasto e o terceiro recolle normas sobre a loita contra a morosidade e a execución do pago. Os procedementos de xestión recóllense no título 4, subdividido a súa vez en 3 capítulos. O primeiro destínase a normas sobre gastos de personal, o segundo recolle procedementos en materia de subvencións e, por último, o terceiro desenvolve normas en materia de contratación. As normas de procedemento do pago material, pagos a xustificar e anticipos de caixa fixa recóllense no capítulo 5, incluindo un capítulo específico para cada modalidade de pago. No título 6, sobre as operacións de crédito, contempla normas para a concertación de operacións de tesourería e operacións de préstamos ou créditos. O título 7 destínase a normas de execución do orzamento de ingresos. No capítulo 1 desenvólvense procedimentos de liquidación de ingresos tributarios, no segundo regúlase a xestión de outros créditos non tributarios e os capítulos 3 e 4 destínanse respectivamente a regulación da recadación e a depuración de saldos de dereitos e obrigas de exercicios pechados. A Tesourería Municipal desenvólvese no título 8. As normas de contabilidade inclúense no título 8 a través de 3 capítulos, un sobre normas xerais, outro sobre normas sobre a liquidación do orzamento e un terceiro onde se establecen normas sobre información periódica ao Pleno. O título 9 destínase a desenvolver as normas de control e fiscalización adaptadas ao Real Decreto 424, polo que se regula o réxime xurídico do control interno das entidades do sector público local. As 3 disposicións adicionais fixan a cuantía dos bens declarados inútiles a modificación e aprobación de modelos normalizados e a medida de inexecución do gasto aos efectos de aplicación das regras fiscais. A disposición transitoria establece un período transitorio de implantación dos procedementos de control adaptados á normativa e, por último, a disposición final fixa o marco de interpretación das bases. Como documentos anexos, axúntase en total de 12 modelos normalizados de xestión adaptados ao contido do texto articulado. O documento acompáñase cos informes preceptivos de intervención nos que se valoran positivamente as cifras e datos incorporados cunha única salvedade, xa que se considera
que hai unha sobrevaloración de ingresos equivalentes ao 6,42% do orzamento de ingresos. Esta valoración, dende o noso punto de vista, está xustificada á vista do resultado orzamentario do último exercicio e da suspensión das regras de gasto. E hasta aquí, pois, un resumo das máis de 500 páxinas do documento e dos seus anexos. Intervención, señora González. Bueno, pois primeiro, creo que debemos felicitarnos todos porque parece ser que no noso concello o COVID parece que está medianamente controlado, que temos 0 casos e que, bueno, que é unha boa noticia para todos e que ademais que nos está vacunando a todos a moita velocidade, a velocidade que necesitamos. E, dito eso, nos estamos celebrando un pleno extraordinario donde o único punto da orden do día é unha proposta de presuposto para o ano 2021. Agradecemos ao grupo de goberno que contara co PSOE para a elaboración deste presuposto, que, por certo, non se había aprobado outro presuposto desde o que deixáramos o Partido Socialista aprobado no ano 2015. E que tamén, e que é certo que todos os presupostos aprobados neste Concello desde do Concello de Muros, desde a democracia, han sido presentados e aprobados polo grupo do PSOE. Nin o PP, nin o BNG, nin Compromiso por Galicia han traído ningún presuposto para o seu estudio e aprobación. Este sería o primeiro, polo cal temos que felicitar o grupo de goberno do Partido Popular por haber traído este presuposto. Na actualidade, o Concello de Muros está gobernado polo grupo do Partido Popular, con só 4 concelleiros de 13, formando un goberno moi débil. E dadas esas circunstancias, a única opción de poder gobernar de forma efectiva é o diálogo cos grupos da oposición. Opción que ha entendido perfectamente este grupo de goberno e que así o está facendo polo ben de todos. No PSOE de Muros desexamos que o noso pueblo e os nosos veciños vexan o seu pueblo prosperar, e para iso é necesario chegar a acordos co goberno municipal sin persuicio de realizar a nosa labor de oposición de forma totalmente leal ás nosas conviccións políticas, facendo propostas ao goberno municipal, como neste caso para a formación dos presupostos que aquí estamos presentando. Desafortunadamente, este presuposto non sería o que todos quixéramos presentar, pero do estudio da situación económica do Concello, que ven dun goberno de Compromiso por Galicia, un goberno caprichoso, totalmente desafortunado, e que o único que fixo durante 4 anos ha sido o único que fixo foi gobernar de forma totalmente dictatorial, sin falar con nadie, un goberno basado nas mentiras e tomando decisións que non beneficiaron para nada o Concello. E a consecuencia inmediata ha sido esta situación que nos vai costar a todos retomar. Este goberno de C por G desmantelou económicamente as contas do Concello, como tal se comprobou, renunciando a subvencións, tendo que devolver outras por a súa incapacidade para gestionalas. Deixou desmantelada a cuadrilla de obras, a policía local, e deixounos sin contrato de suministro de agua e, o que é o peor, deixounos con máis de 40 procedimentos judiciales, todos eles perdidos por reclamación de distintas índoles dos traballadores do Concello por negarse a falar con eles e atender as súas reivindicacións sobre os seus dereitos, donde ademais de ter que abonar en este momento as peticións económicas dos traballadores, temos que abonar os gastos de procedimento como abogados, procuradores de ambas partes, debendo reservar en este presuposto, e así o anunciou a señora alcaldesa ahora mismo, que hubo que reservar unha partida para solventar todos estes gastos, que partida que podríamos invertir en obras ou millores para o Concello. E a vista desta situación, cada día entendemos mellor porque han sido expulsados do goberno anterior dos seus socios do BNG. Así as cousas, o Grupo Socialista nos gustaría que este presuposto fora un presuposto moito máis ambicioso, e entre as propostas do noso grupo estaban as seguintes. A nos gustaríanos que aparecera unha partida para a creación de 3 plazas de policías locales, xa que as que hai actualmente, cos policías que hai actualmente, é imposible que cubrir as necesidades do Concello. Tamén nos gustaría que existira a creación dunha plaza de arquitecto superior,
xa que se xubilou o aparellador municipal e Muros necesita un especialista en urbanismo e que solamente tuvo, cando o PSOE creou a oficina urbanística que tan cara lle pareceu a algúns, pero era a mellor sección do Concello traballando e solucionando os problemas dos veciños en esta área. Nos gustaría tamén que aparecera unha partida para a dotación de internet en todos os espacios públicos do municipio. Tamén nos gustaría que aparecera unha partida para poder cubrir o saneamento en todas as parroquias, xa que quedan pendentes tanto redes municipales como secundarias, en Torea, Villeira, Tal, partes de Muros e algunha non. Tamén nos gustaría, outra proposta que fixemos, que aparecera unha partida para poder dotar de servicios a todas as playas do municipio con papeleras, servicios, casetas, de socorristas, etc. Tamén que aparecera unha partida para poder renovar o servicio de transporte adaptado que tanto nos costou a este grupo poñer en funcionamento e que é imprescindible neste concello. De todos é sabido que un pilar para o noso concello é o turismo e cada vez máis, polo que tamén propuxemos a creación de ao menos un técnico en turismo, un guía turístico, sabendo que xa existe un, pero que está adicado ao Pozo do Cachón. Un guía turístico que prestara servicios todo o ano, xa que aspiramos a que o turismo se desestacionalice e recibamos xente todo o ano, e máis agora que aposta en valor do novo camiño e poder atendelos da forma que se merecen para que queiran volver a visitarnos. Pero como xa indicamos ao principio da intervención, somos conscientes de que é moi difícil, ao menos polo momento, pero debemos seguir traballando todos en esta e en outras moitas propostas para o noso concello. O PSOE fomos unha parte importante na confección destes presupostos e o Partido Popular nos ha atendido parte das nosas peticións, que lle agradecemos, e en concreto aparece en ese documento, entre outras cousas, a clasificación do grupo do GES, como tal anunciou a señora alcaldesa, como grupo 3, así como o compromiso do abono dos seus trienios e atrasos deixados de abonar polo anterior goberno. Tamén consta neste presuposto unha mellora nas partidas de servicios sociales e ayuda a domicilio, que nos parece fundamental, además das cantidades recibidas xa con cargo de Diputación da Coruña. Aparece unha partida de 50.000 euros co compromiso de reclamar a conta da deuda á empresa Espine Delfín, además de regularizar a situación, reclamar o abono das deudas que ten a Mancomunidade de Aguas e, polo tanto, que a Mancomunidade de Aguas, perdón, e, polo tanto, o noso concello, como consecuencia da obrigatoriedade que o abono do canon que constaba no contrato que tiña ca Mancomunidade e foi perxudicado polo anterior goberno de Compromiso por Galicia por non renovalo nin avisar no plazo legal. Tamén se fixo constar, e agradecémoslo tamén, unha partida para a humanización da calle principal do casco de Muros, que comprenda a continuación de empedrado, a colocación de papeleras, que non existe ninguna, o soterrado ao resto dos cables, que é un queda no aire, así como cerro o tráfico de vehículos por toda a calle, peatonalizando a mesma, sin persuicio de reservar un horario para carga e descarga e, por suposto, para servicios de emerxencia e utilización dos poucos garaxes que existen nesta calle. Esta foi unha proposta do noso grupo que está aprobada no pleno e sabemos que isto se fará na medida do posible e da subvención da aportación que se acaba de recibir. En inversión aparecen as obras propostas polo POS que han sido propostas con consenso, claro. E sobre o informe de intervención temos que decir que non son favorables e que se lle indica ao grupo de goberno a necesidade de confeccionar un plan económico financiero, además de outras recomendacións que deben cumplir durante a execución do presente presuposto. Con todo isto, o Grupo Socialista sentimos orgullosos de poder traer un presuposto aquí, un presuposto para o ano 2021, que seguramente vai ser un presuposto de trámite cando se melloren as condicións do Concello. Seguramente podemos presentar ese presuposto que nos gustaría a todos moito máis ambicioso. Pero sabindo das circunstancias en que estamos e da situación en que se encontraba o Concello, eu creo que é de valientes e que é de agradecer que contaran con nós e, desde logo, que se tiraran a aprobar ese presuposto que creo que cando estábamos no grupo de oposición
tanto ansiábamos ter un presuposto porque creo que somos da mesma convicción todos de que un concello sin presuposto é imposible que funcione e ademais é a chave para abrir as institucións, para chegar a subvencións e para que o noso futuro de Muros o vexamos máis preto e mellor. Moitas gracias. Señor Alfonso. Bueno, eu nesta primeira intervención só vou a facer unha pregunta na primeira intervención, logo falarei na segunda intervención. Na reunión que tivo con representantes do persoal, dixolles que existe dotación no orzamento para a RPT. Entón, quería se me pode decir en que parte do orzamento está esa dotación e se sabe canto vai supoñerse a RPT, entón. Ben, algo máis? Na primeira intervención, nada máis. Moi ben, gracias. Señora Lago. Bueno, antes de nada, quero facer un pequeno inciso. A portavoz do PSOE acaba de dicir que só o Partido Socialista aprobou orzamentos no anterior goberno do BNG tamén se aprobaron orzamentos. Entón, por favor, non minta. A aprobación do orzamento municipal é unha cuestión de vital importancia, máis aínda na situación financiera na que se atopa o noso concello. E dentro do BNG vimos insistindo neste tema desde o primeiro día en que tomamos posesión da nosa arte. Fomos conscientes dos graves problemas que os Muros se atopan desde que presentamos a nosa candidatura municipal e que sacar un proxecto desta envergadura precisaría de moitísimo traballo, esforzo e vontade de entendemento entre os distintos grupos que conformamos a corporación. Sempre amosamos vontade de construir e colaborar para poder sacar a este concello noso do atranco no que estaba metido. A pesar das nosas diferentes políticas, nunca puxemos unha soa traba para que pudesen facer o seu traballo e regularizar a situación municipal, por moito que agora acabe de negalo. Non agardamos que se presentase neste ano un proxecto de orzamentos con grandes inversións municipais, pois, como xa dixemos, a situación non é propicia para ele, e probablemente coincidamos na análise de que é preciso sentar as bases a partir das que poder traballar. Ainda así, a pesar de que un orzamento é un proxecto especialmente técnico, a dirección na que se establecerá será política, e como tal, contando o grupo de goberno con 4 actas das 13 que conformamos a corporación municipal, traer a súa aprobación a pleno sen chamar unha soa vez a oposición para escoitar as súas propostas, parecenos unha temeridade. Por moito que vostedes queiran trasladar xa de antemán a culpa á oposición se os seus números non teñen luz verde no pleno, como fixeron na prensa. De todas formas, xa deixaron de manifesto agora mesmo aquí o acordo existente entre PSOE e PP. En algún momento deberán explicarle aos seus votantes. En ningún momento o noso grupo municipal foi chamado a unha negociación. Ainda así, e por responsabilidade co povo que representamos e respetamos, de traeren vostedes aquí un proxecto que cumprise cos obxectivos que este orzamento se lle piden, que sería reflectir a situación económica real do concello para poder traballar sobre ela, estaríamos dispostas a absternos e facilitar a súa aprobación. Como xa dixemos, un orzamento ten un importante carácter técnico. En este caso, entendemos que é o que debían cumplir. Pola contra, presentan vostedes un proxecto de orzamento que conta non con un, senón cos 3 informes de intervención desfavorables, e cito textualmente. Informe de intervención número 80 do 2021, informe económico financiero do proxecto de orzamento municipal do Concello de Muros. Debe finalmente concluirse a luz dos datos anteriores que o proxecto de orzamento do Concello de Muros para o ano 2021 incumple o principio de prudencia na valoración dos activos, incorpora necesidades de financiamento equivalentes a 2,5% dos recursos ordinarios orzamentados por operacións non financieras, arroxa un límite do gasto non financiero superior aos recursos non financieros e preséntase sen nivelación real e efectiva. Informe de intervención 81 do 2021, asunto proxecto de orzamento municipal, bases de execución e cadro de persoal a plantilla para o ano 2021 do Concello de Muros. En relación co recoñecemento extrajudicial de crédito contido no estado de gastos, formúlase reparo suspensivo da tramitación dos expedientes por falta de dotación orzamentaria no exercicio de realización do gasto, sendo competencia do Pleno a súa resolución executiva, é dicir, que os problemas que vostedes non solucionen, vostede que volver a solucionalos aquí. De conformidade co establecido no artigo, en atención aos fundamentos do efeito de dereito, esta intervención informa desfavorablemente
ao orzamento municipal do ano 2021 do Concello de Muros, en canto afecta a falta de nivelación efectiva por sobrevaloración dos ingresos, en 500.153,78 euros e por incorporar un desaforro neto de 502.874,80. Informe de intervención 82/2021, evaluación do cumprimento do principio de estabilidade orzamentaria referido ao proxecto de orzamento municipal para o ano 2021 do Concello de Muros. O orzamento que se presenta a aprobación incumple o principio de estabilidade orzamentaria e incorre en desequilibrio ao incorporar un déficit de financiamento, que será e non vai comportar porque algún respecto da aplicación das medidas automáticas de prevención e protección previstas nos artigos 18 e 21 da Lei Orgánica de 2012, pon de manifesto un importante desequilibrio que unha vez que quede sen efecto a suspensión das reglas fiscais e sempre que non se adopten medidas correctivas, obrigarán a aplicar profundos axustes no curto prazo a través da aprobación do preceptivo Plan Económico Financiero. Como consecuencia do anterior, o límite do gasto non financiero do orzamento municipal para o ano 2021 non é congruente co principio de estabilidade. É dicir, presentan vostedes un proxecto que incumpre tácitamente os principios de cautela e estabilidade orzamentaria, sen nivelación financiera efectiva, que non reflicte o aforro real e que obrigará a curto prazo a ter que adoptar outra vez medidas financeiras que deberán ser aprobadas nun pleno. Nunha entrevista súa, que hoxe mesmo saiu en prensa, dicía vostede sobre este proxecto que se non se aproba teño que dicir que non fixamos o traballo. Agora nas mans do resto da corporación está a sacar adiante ou non. Isto eran palabras súas que saían hoxe en prensa. Vostedes non fixeron o traballo. O documento que vostedes presentan recorda aos estudiantes que se presentan ao exame sen estudar nada a verse só a frauta. A nosa responsabilidade como oposición é pedirles que sigan traballando nel e volvan aquí, cando lo menos conten os informes favorables de intervención. Nada máis. Moi ben. Bueno, pois quero insistir nese agradecemento ás aportacións do Grupo Socialista. A verdade é que pediron moitas cousas, non se puderon atender todas porque a situación non o permite, pero sí que as súas aportacións foron positivas para a elaboración deste documento e para que podamos seguir traballando. A señora Alfonso fai unha pregunta que tiña que ter feito na comisión informativa, onde non formulou ninguna, como sempre, pois vai un pouco a destempo. E en canto á intervención da señora Lago, pois teño que decirlle que debería vostede ler os informes completos, non solamente a parte que lle interesa. Segundo as intervencións, señora Alfonso, señora González, perdón. Bueno, nós estamos convencidos de que tanto os nosos votantes como os que non nos votaron van nos agradecer este apoio a este presuposto, porque creemos que hai que sacar a Muros xa deste limbo, hai que poñer a Muros ante todas as institucións, hai que abrir a porta ao Concello de Muros con un presuposto. Non podemos estar sempre a cola de todo o mundo e preguntándonos se temos unha partida para poder pedir un crédito, se temos unha partida para acceder a unha subvención que hai que pedir un tanto por cen, e non temos que ir a todos os lados dicindo que temos que facer unha modificación de presuposto, se non la aproba o pleno, non podemos andar con esas cousas. En este momento eu creo que hai que estar ágiles e chegar os primeiros para poder ser quen de recibir subvencións, de recibir apoios e que nos fan muitísima falta. Muros necesita un presuposto que non é o mellor seguramente ten grandes carencias, é verdad, pero o Grupo Socialista consideramos que todo o Concello debe ter un presuposto económico, pois só é o documento que guía a función do goberno municipal. É a chave que nos abre o camiño de distintas institucións e poder acceder a subvencións, a axudas diversas, moi necesarias para este Concello. Non podemos seguir así, por eso vamos a apoiar este presuposto, que non podía ser de outra maneira, porque, ademais, agradecemos, volvemos a decir o mismo, de que o Grupo Popular se sentara, que a iniciativa, desde logo, foi do Grupo de Goberno, de sentarse a fazer un presuposto. Nós dixemos que apoiaríamos en todo o que pudéramos, así o fixemos, e agora
O único que lle pedimos ao grupo do goberno é a máxima diligencia na súa execución. Os vecinos e vecinas de Muros van a notar que o Concello de Muros por fin ten un presuposto. Moi ben, moitas gracias. Señor Alfonso. Bueno, decía a señora alcaldesa na literatura que nos leu ao principio que hai que recoñecer que sabe vender ben o que non fai, que había que sacar adiante acordos. Está claro que a señora alcaldesa quere sacar adiante acordos, pero única e exclusivamente co Partido Socialista de Muros, porque tanto o BNG como o Compromiso por Galicia se ofreceron en reiteradas ocasións a aportar nos orzamentos todo o que poidéramos. E nin o BNG, polo que acabo de escoitar, nin a Compromiso por Galicia chamou ao partido de goberno ninguna soa vez para comentar absolutamente nada dos presupostos. Di que vou a destempo porque non preguntei na comisión informativa. Bueno, eu non estou nesa comisión informativa, en calquera caso, como suele pasar, non contesta. De todas formas, na certificación, vostede, insisto, dixo que hai dotación no orzamento para a RPT, pero resulta que no orzamento ni siquiera hai dotación para cubrir as 3 plazas vacantes da policía local que quedan libres por xubilación. Cando tanto vostede como a señora portavoz do Grupo Socialista estiveron no mandato pasado sempre dicindo a ver que pasaba ca policía local, que había pouquísimos, a ver como era aquilo que era insoportable. Resulta que naquela ocasión non se podía contratar a ninguén porque estas persoas estaban unha con incapacidade e outras dúas en segunda actividade e non se podían cubrir, evidentemente. En cambio, agora están xubiladas e sí que se poden cubrir. Xa non digo nada de crear a plaza de policía local que lle pedía a súa socia de goberno na comisión informativa. Eso xa nin pensar. Decía vostede na súa longa intervención, entre outras cousas, que era necesario aprobar este orzamento porque a falta de orzamento fai moi difícil as xestións, é unha carga de burocrática tremenda e é moi complicado sacar cosas adiante que lles estaba complicando a vida. Pero eso non lle pasa só a vostede, as cousas non pasan só cando a un lle convén ou cando un está nun lado. É curioso como tanto para vostede como para o Partido Socialista o feito de estar en minoría é terrible, moi dificultoso, pero só está o PP. Cando estuvo o Compromiso por Galicia non era ningún problema. Compromiso por Galicia tiña que facer o que fora e sacar coellos da chisteira todos os días. Falando de sacar adiante acordos, insisto, non nos chamou ninguna soa vez para comentar o orzamento. Ninguna. Mandou hai máis de un ano as bases de execución para o orzamento do ano 2020, por certo, non 21. Lémolas, fixemos as nosas aportacións, dixemos de que cando nos enviara máis información seguiríamos nesa liña de aportar. Non nos mandou absolutamente nada ni preguntou nada sobre os orzamentos. Ignorou os dous grupos da oposición. Como lle chega co Partido Socialista xa a regla. Espero que lle chegue ata final de mandato. Di vostede na súa memoria explicativa do contido do orzamento textualmente isto: a súa elaboración, partindo do cálculo desde cero de todos e cada un dos gastos e da actualización das previsións iniciais de ingresos, constitúe unha radiografía axustada á realidade e un marco de partida para a elaboración dos orzamentos dos anos futuros. Di que parte de cero en todos os gastos e as subvencións nominativas son exactamente as mesmas que había, salvo que nos alegramos profundamente no caso dos dous clubes de remo, que esas sí que cambian. Insisto, que nos alegramos e nos parece estupendamente. Di que teñen que servir para futuros orzamentos, marco de partida para futuros orzamentos e non recolle. Por exemplo, a dotación para a RPT, aínda que lle dixera que si os traballadores, aí non está recollido. Tampouco recolle o feito de que as carreranas foran declaradas festa de interés turístico nacional e siguen coa subvención nominativa de 1.400 euros que estaba dende o orzamento aprobado pola señora Caridad González. Tampouco hai, por exemplo, unha partida para o transporte adaptado, para Misela, por exemplo, nin se ve tampouco para a Ría da Estrela, igual está no medio de algunha outra. Se é así, alegraríamos. Que lle vou dicir?
Que lle vou dicir dos informes de intervención? Explicou non moi ben a portavoz do BNG. 3 informes de intervención, os 3 desfavorables, así se lean desde a primeira letra ata a última letra. De feito, incluso hai cuestións de moita relevancia polo medio dos informes que non están nas conclusións, como o feito de que indique que son os orzamentos impugnables, polo desfase que hai, pola falta de nivelación e polo desfase que hai entre os ingresos reais e os gastos reais, porque os ingresos están, según intervención, inflados en máis de 500.000 euros e os gastos están infravalorados. Gustaríanos moitísimo que se puderan aprobar uns orzamentos decentes. Gustaríanos moitísimo poder participar na elaboración dos orzamentos. Ofrecémonos moitas veces. Vostede decide ignorar e non chamar para nada o BNG e a Compromiso por Galicia. Decidiu facer uns orzamentos, como aquí puxeron de manifesto as dúas portavoces, entre o Partido Popular e o Partido Socialista. Pois con iso, coa falta de diálogo total e absoluto con noso grupo e con estes informes de intervención, é imposible apoiar estes orzamentos. Moi ben. Rematou? Sí, rematei. Gracias. Señora Lago. Decía vostede que debíamos ver os informes completos. Os informes están lidos completos. En cada un dos apartados queda reflectida a gravidade de aprobar estes orzamentos na forma na que están elaborados. Evidentemente, non vou ler aquí todas as páxinas dos informes porque son informes extensos, pero non estaría de máis que os fixese públicos para que todo o Concello soubese o que presentan e non só o que vostede di. Nada nos gustaría a nós, como BNG e como veciñas de Muros, poder apoiar uns bons orzamentos para sacar adiante o noso Concello. Por desgracia, con isto é nos imposible. Moi ben. Pois eu se llevo a ler os informes do señor interventor. O informe número 80 comeza facendo unha serie de observacións previas sobre a problemática que, a xuicio do señor interventor, existe na estrutura administrativa do Concello. Fai mención tamén a falta de aplicación dos principios reitores da contratación pública e, finalmente, apela ao criterio de prudencia que preside as súas estimacións, indicando que, en algún caso, as bases utilizadas para a determinación dos gastos e ingresos teñen como finalidade, desde o seu punto de vista, garantir a mera nivelación do orzamento. Seguidamente analiza as bases empregadas para a evaluación dos ingresos, a suficiencia dos créditos para atender o cumprimento das obrigas exigibles, a efectiva nivelación do orzamento e o principio de estabilidade orzamentaria, para concluir que o proxecto incumpre o principio de prudencia na valoración de activos, incorpora, como vostede dixo, necesidades de financiamento equivalentes a 2% e preséntase sen nivelación real efectiva do 6,42%. Os problemas na estrutura administrativa deste Concello non son unha cousa nova nin que fixéramos nós. Tampouco, como el mesmo recoñece, se poden amañar de hoxe para mañán. A falta de procesos de contratación é unha cuestión endémica en moitas administracións locais que non contan nin con persoal nin con recursos para proceder á elaboración de pregos e procedimentos de contratación. Como xa indiquei, os orzamentos que manexamos non teñen en conta a lei de contratos porque esta non existía cando se fixeron. Desta alcaldía, en numerosas ocasións, se teñen ordenado providencias aos reparos suspensivos a fin de que se regularizasen as situacións postas de manifesto nos reparos, pero sin medios humanos e técnicos é laborioso e levará o seu tempo. En canto ás bases empregadas para a evaluación dos ingresos, estima no capítulo 1 a sobrevaloración de 11.000 euros no IAE, no 3 estima sobrevalorados os ingresos da piscina e na partida 420 estiman a sobrevaloración de 400.000 euros, en definitiva 503.153,78. O primeiro que temos que indicar a este respecto é que as regras fiscais, por se vostede non o sabía, señora Lao, están en suspenso. E o segundo é que na liquidación do exercicio 2020, que tamén teñen nesa documentación, as transferencias correntes previstas eran de 2.671.000 euros e os dereitos netos recoñecidos foron 3.916.000 euros, un incremento, polo tanto, de máis de 1.245.000 euros. Este notable incremento fixo posible que o resultado orzamentario do exercicio 2020 fose positivo en 435.000 euros, cando o resultado do orzamentario de 2019
foi negativo en 105.000. A previsión que facemos para este ano neste concepto é inferior aos dereitos netos recoñecidos o ano pasado, nunha estimación que consideramos aceptable. O informe 81 di que na exposición e conclusións conlevan a que desde a intervención se informe desfavorablemente o orzamento únicamente no relativo á sobrevaloración de ingresos. Pode ir vostede lendo as conclusións do informe e o vai apreciar así. Indicamos, repetímonos pois ao que acabamos de decir. O señor interventor estima que os ingresos siguen o principio de prudencia, excepto nos ingresos previstos por aí de piscina transferencias, ao que nos acabamos de referir. Insistímoslle que as regras fiscais están suspensas, e iso por algo, non é por nada. A adecuación dos ingresos previstos aos reais de exercicios pasados, a existencia de compromisos para que os concellos accedamos a recursos como os fondos europeos e a liquidación do IVE pendente aos concellos, como lle indicamos anteriormente, na que se están empleando a fondo tanto a FEGAM como a FEM e na que nos dan esperanzas a todos os concellos. O seu propio partido creo que ten reclamado reiteradamente a participación dos concellos na xestión dos fondos europeos, esperemos que iso se poda levar a cabo. En canto á evaluación do cumprimento do principio de estabilidade orzamentaria, o informe conclúe que se incumpre o principio e incorre un desequilibrio ao incorporar un déficit de financiamento, recoñecendo que non ten efecto pola suspensión das regras fiscais. Advierte de que, se efectivamente, unha vez que queden sen efectos da suspensión e sempre que non se adopten medidas correctivas, sería preciso a aprobación dun plan económico financeiro. Nós, como Goberno, non descartamos en absoluto cumprir o principio de estabilidade para este exercicio. As previsións para o exercicio pasado eran bastante peores e, finalmente, como lle indiquei, o resultado orzamentario foi positivo en máis de 400.000 euros. Na documentación do orzamento preséntase un avance da liquidación do exercicio 20 coa información que proporciona ese avance e os informes de liquidación do orzamento para o exercicio 20. Vemos que o remanente de tesourería para gastos xerais é de 1 millón largo de euros, que, como indica o señor interventor, pon de manifesto a capacidade de xeración de recursos agregados do exercicio e constitúe unha fonte de financiamento de novos ou maiores gastos no exercicio seguinte. Considera este superávit suficiente para atender o conxunto do saldo de obrigas pendentes de pago e de compromisos de gasto de exercicios futuros. Supón unha mellora sustancial respecto do 2019 cun incremento da capacidade de financiamento que prácticamente duplica a do ano anterior. Considera tamén ese informe que a posición financeira a curto prazo segue sendo estable e saneada, cun fortalecemento respecto do exercicio 2019 debido ao aumento dos fondos líquidos. As tendencias que se detectan no exercicio 2020 son tres e de moita importancia. Aumento relevante dos dereitos recoñecidos netos por operacións correntes, mantemento dos recursos dos capítulos 1 e 3 do estado de ingresos e un aumento moi relevante de 609.000 euros nas transferencias correntes, que é precisamente o capítulo que considera sobrevalorado no orzamento de 2021, e un aumento tamén importante das obrigas recoñecidas netas por operacións correntes de 371.000 euros. A acción conxunta destas tres tendencias produce un efecto positivo sobre o aforro bruto e neto, pasando este último de 377.000 euros no ano 19 a 620.000 no ano 20. Tamén, no relativo á conta 413, na que se contabilizan os gastos feitos en consignación orzamentaria, se notou melloría respecto do exercicio 2019, cun descenso do 22%, o que afectou a principio de estabilidade orzamentaria. No exercicio 2020, con todas as dificultades que hubo, este Concello cumpriu co principio de estabilidade orzamentaria, cumpriu co límite de venta de débeda e cumpriu co prazo medio de pago a proveedores no último trimestre. Esa é a senda que nos queremos seguir dialogando, buscando consensos. Efectivamente, dialogamos co Partido Socialista porque foi o único que se prestou durante estes meses a axudarnos e a ter unha grada responsabilidade con os nosos veciños e con este Concello. Vostedes, pola súa actitude, o que non queren é que se aprobe un orzamento, porque como non foron capaces de facelo nunca, nin de presentalo, pois o que non queren é que se aprobe un orzamento, parece que o que queren é que este Concello siga hundido como tuveron, pero nós non estamos por esa labor. Nós creemos que temos que entendernos, entendémonos co grupo maioritario desta corporación, que non creo que sexa ningún pecado, e sobre todo que o diga vostede que non se entendeu con ninguén, ten bastantes bemoles. Podestedes ver durante estes meses que
van xurdindo iniciativas, que hai promotores valentes neste Concello e que con un pouco de impulso podemos avanzar cara a un futuro. Non podemos, como ben decía a señora González, despreciar as oportunidades que temos. Estamos nunha situación moi delicada e por eso, porque é necesario, non vos pedimos que o apoyedes, pero polo menos pedímodos que non vos opoñades á aprobación deste orzamento. Sen máis, pasamos a votar a proposta. Votos a favor. Votos en contra. Moi ben, pois queda aprobado o orzamento con 8 votos a favor do Grupo Socialista e do Grupo Popular e os votos en contra de Compromiso por Galicia e o BNG. Moitas gracias.